E no tempo de un minuto vamos a resumir todo o que sabemos a través dos portais de meteoroloxía europeos, especialmente a través da AEMET. Sabemos que foi o Instituto de Meteoroloxía portugués o que bautizou a borrasca de grande impacto co nome de Conrad, que é a que vai afectar especialmente ao sur peninsular, afectando con choivas importantes nalgúnas zonas moi ao sur, incluso no norte africano e en zonas de Andalucía e do sur de Portugal, o país veciño. A nós afectarános o cambio no aire porque para o mañán e para o fin de semana vennos un nordés moi frío dun anticiclón enfriado da zona polar, da zona do Mar do Norte, da zona escandinava, que ven con aire moi frío que vai a descender a cuota de neve a 700-800 metros e notaremos que esta nordestada viranos con aire enfriado, non? Entonces, a partir dos próximos días e no resto do mes teremos precipitacións moi puntuais con orballos e non se esperan grandes chubascos para todo o que resta de mes según os prognósticos que temos da AEMET e de outros portais de meteoroloxía de toda Europa. Entonces vai ser un mes suave, é o sétimo inverno máis cálido do que dende que hai rexistros, desde 1960, dende que hai rexistros, e ese é o que vai a pasar para os vindeiros meses, que batiremos récords de temperaturas cálidas e o mes de marzo virá cálido, seco e con poucas precipitacións.